querida viuda de Penelas. Viuda, Dios diante. Qué chistera, qué Pero que chistera. unha chistera. Pero Qué que eres? elegancia, ¿no? Maga agora? Vasme sacar un coello da chisteira? Sí, mira, vouche facer un truco. A ver. Abra cadabra, pata de cabra, que salirá. Mira! Un coello, ten unha orella sola, non Por che importa, favor, non? Que ademáns, por favor. Falta de educación. Sí que son maga, sabes? Pero son maga das finanzas, só me falta a vara. Non, sí, a vara dala bastante. Vai, Ai, vai ben pois a máis que empresa. vou a dar, que a partires de hoxe, Reformas Viúva de Penelas empeza a cotizar en bolsa, que vos parece? Cuidadiño. En bolsa? Noticia, Ah, eu salta tamén. bolsa de valores. Aí. En bolsas de Zara. Pois Bueno, sí. noticia entón se confirma, non? Salta a bolsa de valores. Salta a Viúva bolsa. de Penelas. Eu non tiña moi claro, a verdade, estaba así dubidoso porque nunca me metera, pero fixen un curso e animeime. Un curso. Un curso. Que curso? Mira, un curso que xa polo título dixen isto ten que molar. O curso chamábase A Bolsa é a nai que a pariu. É complicada. Ah, pois sona moi ben, Sí, Ten a mí unha sonar, pinta. sí, o curso ten unha sí. pinta. E sentínme impulsada, entonces, pois nada, aí Claro, vou. fuches, claro. Aí vou. Pero, vamos a ver. Ti sabes algo da bolsa? Ti sabes que hai empresas moi importantes, non? Mais que a nosa non o creo, Aitaniña, perdona. Sí, Home, xa, claro. así pensando rapidamente, Iberdrola. Iberdrola, que Iberdrola da canción. Que canción ten Iberdrola? Iberdrola, non me toques la pirola. Iberdrola, non me toques la pirola. Iberdrola, non me toques la pirola. Rosita, esta xente é importante de verdade, non de que lle cantes 4 parvadas. Vanche montar unha opa nun momentiño, xa che digo Opa, eu. llovía-se un corral. Meter gallina e meter menino. Ai, mi madre querida. Podes deixar de cantar xa que isto é un asunto serio. Ti que carallo sabes da bolsa? Eu sei, na bolsa, sei que tes que levala no supermercado para que non che cobren. Eu que sei. Rosita, eu creo que Penses que eu non deberías sei? darlle unha volta a eso do mercado de valores, non sei. Un minutiño, perdón. Perdón. Amparito, sí, Amparito, é a miña secretaria. Atende, atende. Pois, Amparito, que? Secretaria. Ah, que xa estamos a piques de entrar na bolsa. Pero canto falta? Control, metedeme a gráfica. Deixa de ver. Aí está. Atención. Sí, que xa, que tanto conta atrás. Arre, Atención. carallo, que ben va a bolsa de Viúva de Penelas. É que a nós pásanos como Marlene Morró, estamos sempre en números verdes. Coita. Espera. Atención, señoras e señores, é un momento, xa veredes que pelotazo vai dar Viúva de Penelas. Como? A ver, espera. 5, 4, 3, 2, 1... Ah, pois sí que pegou un pelotazo, sí. Un pelotazo. Amparito, nación que te dou, Amparito, pero ti como non me meteches? Como que non é culpa túa? Si agora valos fora, non, Amparito? Como que da túa prima? Que prima, ni que prima? Di que é culpa da prima. Pero que prima? Unha prima de risco, dis que No, Amparito, non me colgues que tes folo. Vouche meter un paraguas polo cu e vouche abrir dentro. Ai, que madre querida.